Moi boas, que tal? Boa tarde. Aquí estamos hoxe en horario de venres en lugar de xoves, cunha xornada máis da Liga GeoGuessr Madia Levo. Xa temos por aquí a Ampefi e Taco, como sempre, os máis puntuais, nunca fallan. A xente que nunca falla, Ampefi, boa tarde. Por dicir algo de boa tarde, por lo menos por aquí en Vilagarcía o tempo está como está. Supoño que por aí por Vigo tamén. Non sei, Taco, como está por alá, se está en Suiza, pero por aquí mal. Así que por eso dicía eu aí no Twitter que está o día como para quedar na casa entretidos en algo. Por que non entretidos no Llogueser, na nosa igualiño. Supoño aquí tamén vivo igual que aquí en Vilagarcía. O día está malo, malo. De feito, xa leva así toda a xornada. Así que metidos na casa, a cuberto tamén, Taco tamén a cuberto en Xenebra, se estás alá, supoño, cuberto o cego, non? E cuberto nós tamén. Pois moi ben, benvidos. Hoxe temos unha xornada moi interesante porque imos ver a clasificación. Na última houbo aí cambio no liderado, na cabeza. Así que imos ver que pasa nesta. A ver, compartimos aí. Vale, así está a clasificación. Despois das 14 xornadas disputadas, estamos hoxe na 15 e Pablo vai de primeiro. Desbancou aí o posto de Ampefi. Decía Taco tamén que onte choiva todo o día. Pois entón estamos igual. Contestaba por aí nas redes dos do Rei desde Bruxelas que ali tiñan algo de sol, así que non era para quedar na casa, que era para dar un paseo, pero logo en Galiza e en Suiza, por lo menos, parece que non. Non se poden tomar o día de sueto. Sí, non, mira o que pasou a Ampefi, un día de descanso e Pablo aproveitou aí esa xornada para sumar moitos puntos, algúns con un pouquiño tamén de fortuna, pero valen, todos valen, así que por eso está en cabeza Pablo, pero con 4 puntiños, que non é nada, evidentemente. Dani, que sigue aí con 556, porque xa tamén hai días que non xoga. Está Taco, aí, con 374, moi ben, sumando tamén da última xornada. Sorse, que tamén quedou aí nos anteriores puntos. Pusquis, que tamén sumou na última xornada, chegou aos 145. Celta Opinión GL 107, como mola, ainda que non aparece aí moi ben, 96. Non aparece aí moi ben porque hoxe dedicamos o directo a Nélida Piñón, escritora brasileira de orixe galega, que naceu un 3 de maio de 1937, faleceu no ano 2022, familia galega do Concello de Cotobade, Cerdedo Cotobade. Bueno, pois temos aí, mola ter aí, a imaxe, a fotografía de Nélida Piñón neste directo. Pois imos co mapa de inicio, o mapa de arranque de hoxe, o mapa co que imos comezar, que é o mapa dos Pazos Galegos. Un mapa de Pazos Galegos que estiven aí elaborando, quedan moitos por engadir, pero non suficientes como para facer a primeira das partidas. Así que imos organizar xa esa primeira partida da xornada, a primeira xogada, a primeira tirada. Temos aí o mapa xa configurados, 20, un 20, correcto, aí, vale, imos coller aí o enlace, a ligazón, e imos poñer aí no chat, como facemos sempre, vai aparecer no chat do Twitch e tamén no do YouTube. Se alguén está en YouTube tamén pode xogar, porque tamén aparece aí o enlace. Mando o enlace tamén de invitado por se alguén quere entrar, como facemos sempre, esa tradición. Se alguén quere entrar a comentar, tamén pode neste de Talk Studio, que é un poquinho máis lioso, porque bueno, leva un pouco de tempo conectarse, pero se queredes tamén podedes. Ampefi Taco, tamén anda por aí Pablo Rodríguez de Vila, que chegou aí a tempo. Pablo non quere tampouco perder a oportunidade de sumar puntos, como é lógico. Aí está. Aí estamos. Así que non sodes os 3 primeiros, pero 3 dos 4 primeiros. O Taco non é o terceiro, pero como se fora. Estamos no top 3 da clasificación, prácticamente. Nada, imos comezar, imos darlle a xogar, porque creo que non hai máis xente de momento, a ver se unen máis persoas despois, pois para as seguintes partidas. Así que damoslle a esta. Arrancamos o Pazos Galegos. Aí vai a ronda. Eu vou poñer musiquiña, un pouco de fondo. Música. Hai algunhas fotosferas e outras que non son, así que pode haber un pouco de todo.
A ver esta. Así está. Temos aquí precisamente para empezar unha fotosfera. Así que aquí coñecer este pazo. A ver se sabedes que pazo é. Eu teño estado neste, sí que o coñezo. O sea, a parecer así que sí que coñezo este pazo de estar aquí dentro. Nunha actividade que houve dun congreso, hai bastantes anos. Ampefi se marcou. Como sempre, cando son fotosferas, pois claro, xa redúcese moitísimo a posibilidade de atopar pistas, claro. Non podemos movernos e sae a veces xogala o show. A ver que é. Últimos segundos. Pasa o tempo rápido cando non temos... Eu estive en previsitar hai un mes, pero ao final anulouse. Pois, bueno, é bonito. Sobre todo os arredores tamén, a parte do edificio, non? Vale, pois estábamos no Pazo de Mariñán non sei a que concello pertence, Bergondo por aquí, non sei cal será exactamente, concello de zona da Coruña, Pazo de Mariñán. Bueno, non sei cal é, Bergondo será. Edificio da Deputación, claro, é da Deputación, ten razón, é de Adranciño, claro. É da Deputación porque eu, cando visitei, foi nun congreso de cine que se fixo na Coruña, no ano 2000, non, antes do 2000, 99, cando foi case polo centenario do cine. E unha das actividades era no Pazo de Mariñán. Entón, a Deputación debía ser os que organizaban un pouco en colaboración coa Universidade da Coruña aquel congreso. Foi un congreso bastante importante que houve en Coruña naqueles días. Foi ese día que andou visitei eu. Bueno, pois aí temos primeiro lugar que aparece. Ampefi, pois fixo 5K e Taco e Pablo quedaron máis lonxe. Segundo lugar, segundo pazo galego. A ver cal é. Ben, aquí sí que podemos movernos, así que xa temos outra opción. Por certo, benvido a Adranciño, que tamén apareceu aí para proporcionar esa información tamén de contexto que tamén agradecemos moito, a Adranciño. Porque ao final o xogo tamén consiste non únicamente en adiviñar, senón tamén en comprender un pouco. Cheguei tarde para coller despois castelos. O sea, quería escoller de segundo castelos. Podemos mirar de xogar tamén outro día, igual que o de Ampefi. Ainda temos algunha xornada máis para xogar. Daqui a que acabe a liga, pois seguro que temos oportunidade de volver a xogar a eses mapas vosos. E imos ver este, cale, porque este... bastante aquí a altura, está en sitio alto, ten aquí unhas viñas. E imos ver cale o lugar, imos ver en que sitio está este pazo, que pazo é o que temos aquí diante. Pefi e Pablo entraron aí e Taco tamén no último segundo. Estábamos no Carballiño, Pazo de Vanga. Pazo de Vanga. Isto pertence ao concello de Carballiño, supoño, ou sí, Carballiño. Non era fácil, fostes... sí, Ampefi marcou o Carballiño, fostes a Quiroga, fostes a Silleda. Había un camión de Repsol. Vale, pois mira, Ampefi empeza forte, atopas a pista que é complicada de ver. Nublado para ser tan abaixo, claro, esta desmonta un pouco a teoría de Pablo dos ceos, non? Así que, de butano, mira ti. Pois nunca me imaginara que por esa pista se podía tamén acercarse, así que Ampefi marcou o Carballiño. Moi ben aí. Pazo terceiro. Pazo terceiro, tarda un poquinho en cargar porque hai máis fotosfera de maior calidade. Aquí tedes outro pazo. Espectacular este pazo tamén. Mentre estaba facendo o mapa aquí nos lugares no Lloguesa, tamén estaba mirando, claro, cal é o concepto de pazo, é dicir, que requisitos ten que ter un edificio para ser considerado pazo. Porque supoño que haberá como unha especie de norma.
como día Dranciño, neste podense visitar os sardíns, efectivamente. Aí, de feito, vemos na fotografía, vese xente paseando aí por esas pontes. Podemos apreciar aí as persoas que están, ¿no?, cruzando por aí. Non, pensei que aparecía alguén, pero bueno, vemos aí. Non é propiamente unha ponte, non? A ponte na que estamos, pero ali non é ponte. Capela Pombeiro, non recordo outra cousa. Unha das partes de todo o recinto, claro, porque aquí realmente non é... Creo que o que chama a atención é todo o sardín que hai alrededor. Bueno, sí que vemos persoas por aí paseando, ¿no?, camiñando. Vale, últimos segundos, este pazo coñecido. Bastante coñecido. Estábamos no Pazo de Oca, se non me confundo, non? Pazo de Oca. Eu paso moitas veces polo cruce onde marca Pazo da Oca, pasando por aquí pola Estrada. Eu creo que pertence a Estrada, non? Pertence ao Concello da Estrada. Debe ser da Estrada, eu penso que sí. Está moi alta a música. Moi ben, vale, ben. Pois facedes ben en dicilo, porque eu aquí chega moi alta e despista. Poñámola baixiño, de fondo. Non poñas recurso, por favor. Tiene capilla, palomar, ciprés, pazo es. Esa era unha frase, un refrán. Ten que cumplir esas condicións. Mira, pois non sabía eu isto. Así que vale, non sei ese criterio. Bueno, Pefi en cabeza, Pablo taco, nesa orden. E imos coa o penúltimo pazo. Outro pazo máis, que é o que temos aí diante. De feito, pon pazo. Pero agora, que poña pazo no letreiro non cumple o criterio técnico, supoño. A ver este. Zona de viño polo que se ve. Zona de viño polo que se ve, sí, non? Sí, temos aquí, mira, hai máis esta que non sei que pasou aquí. Se é unha pola dunha árbore, pero non vemos a árbore, só vemos a pola. Ou voando polo aire, pode ser. Non sei. Aquí temos eso, por aquí arriba tamén. E o pombal, non? Aí o pombal que parece que o estaban reparando. Sí, porque ten aquí un oco, unha parte aberta. Así que pombal, viña, casa grande, escudo. Supoño que tamén ter eso na porta, na fachada principal tamén será requisito técnico. Imos ver, a ver nesta. Quen se aproxima máis, quen se aproxima menos. Ostras, estamos no límite. Isto é Arbo, creo, non? É o Pazo da Almuiña, pode ser. Pazo de Almuiña en Arbo, utilizado como moitos outros pazos, como centro, motel ou casa de turismo rural, algo deste tipo. E, bueno, acercastes aquí bastante en Arbo. Bueno, Taco foi un pouco máis lonxe. San Vado, había un vado. Había un vado. Atopastes un vado do Concello. Había por aí. Entón, bueno, por lo menos Arbo podíase atopar. Pois moi ben, Ampefi leva moita vantaxe nesta partida, así que, claro, gañador. Pero imos ver cal é a última. Se ve que aínda nunca visitei un pazo. Pode ser ese o motivo, a razón aí. Pode ser. Xa digo, fixen o mapa con 25 para empezar, pero pódense engadir moitos máis. O malo é que en algúns casos atopar a fotografía cerca ou cobertura de Google a veces non é posible. Atopas pazos que están en sitios moi illados. O que non se ven desde a estrada. Este ainda se ve, ainda podes incluílo no mapa, pero outros non. De todo, urbanos, pazos en día de Tranciño, urbanos ou rurais. Hai nos urbanos tamén. Hai nos urbanos e rurais. Fixen un pouco, abrín bastante a man. Pasou Chetico de Castelos, claro, sí. É verdade que cando miramos... Claro, había que facer o plan este de facer fotos e subilas. Este é un proxecto que a min tamén teño aí en mente, que xa que non hai a foto, pois haberá que facer o posible por subir a foto, facer foto 360, estaría ben ese proxecto, facelo e subilo para poder xobralo despois. É unha idea que está aí no ambiente.
Nalgúns puxen o cartel. Claro, polo menos é unha referencia, non? Xa. Sí. Xa que non temos esa foto boa, polo menos o cartel. E neste estamos no Pazo de Bendoiro. Aí sí que atopastes o sitio, Pazo de Bendoiro. Tamén hotel aí de 2 estrelas, Bendoiro, Pazo de Liñares, por aquí entre Lalín, Silleda. Tamén paso por aquí moitas veces, por este sitio. Por iso creo que aquí en Loriga. Este é Prado, sí. Prado, que pertence ao concello de Lalín, Saquín Loriga, que foi o famoso aviador, que era de aquí de Prado. Moi ben. Bueno, aquí non hai moita discusión. Onde está moitas veces a Garda Civil. Está por aí a Garda Civil. Bueno, sí, cada paso non me dou conta moito se están por aí. Pero sí que hai aí un sitio para comer en Prado que está cheo de coches sempre. Está cheo sempre, unha pulpería que hai aí cerquiña. Pois imos sumar os puntos. Ampefi empeza forte, empeza con 20 puntos, 912 puntos para Ampefi, son os 20 que suma. Pablo suma 10, 906, está outra vez en cabeza Ampefi por 6 puntos, e Taco 5 puntos, Taco 379. Así están as cousas agora mesmo con esta partida. Ampefi 912, Pablo 906. Vale. Home, Dindonfer. Benvido, Dindonfer. Que tal? Como andamos? Moi boas. Aí, de novo, despois de moito tempo. Pois sí, a verdade que Dindonfer non fai falta que non tempo meses case que non se achega por aquí o noso amigo Dindonfer. Hoxe tivo aí un momento, fai mal tempo, tivo aí un momento libre. Xa non lembraba da publicidade. O de Twitch é publicidade, un engorro grande. 3 meses, pois mira ti, 3 meses de ausencia, 3 meses de baixa aquí. Pois, como sempre, sabes, non fai aquí eres benvido sempre. Ainda que pases 3 meses sen vir, aquí non poñemos falta. Colle sitio, entra, se queres xogar, podes xogar, na seguinte, sin problema. Que dille por aí, Dindonfer. O tempo que botei na República Dominicana. Bueno, entón verías ali a un señor moi importante, xefe do fútbol español. Estivo por aí tamén. Mapa seguinte, Ampefi. Non dei nada Ampefi, damos por sentado que é o mapa que estamos imaginando, non? Coñecemos os Dindonfer, pregúntalle Taco a Dindonfer. Xa está aí dialogando no chat. Vou poñendo o mapa sempre. Xa casi non o dicía Ampefi porque xa imaginaba, non? Imaginaba que xa o interpretamos, que xa non facía falta, non? Vale. Non, creo que non. Creo que de Castelos non era outro. Imos con o noso mapa clásico desta partida. Toda Galiza. Aquí o temos. O mapa que elixiu Ampefi como gañador da primeira partida. Así que convidamos, poñemos aí ligazón para a xente, se quere entrar Dindonfer que entre, se hai alguén máis por aí, que creo que hai alguén máis, polo que vexo por este lado, vexo que hai algunhas persoas máis observando, que podedes xogar aquí, é gratuito, non tedes que pagar nada, nin facer conta de nada, con facer clic nesa ligazón que acabo de compartir no chat, o único que vos vai pedir é un nick, desde o móvil é complicado, sí. Pero eso, metedes o vosso nick e aparecedes aquí e xa está. E xogar hoxe non implica ter que xogar máis veces. Aquí é liberdade absoluta. Xoga un cando quere, cando non quere non xoga. Sin ningún problema. Vale, imos co mapa de toda Galiza. Se sabedes, pode sair calquera sitio de Galiza, urbano, rural, esquina do país, nunha pista forestal. Hai que estar preparados para calquera cousa. Adranciño entrou aí, moi ben Adranciño. Empezamos. Sitio random 1. Como digo, pode ser unha estrada, o Eucalipto sempre aparece, xa temos feito a estatística de que imaxe random galega é raro que non aparece un eucalipto por algún sitio, el sitio queimado tamén parece probable, así que valenos incluso como para facer unha valoración do territorio, da desfeita que fixemos con o noso territorio. Non vai ser fácil esta, creo que esta vai ser un pouco das difíciles, pero quen sabe, pode aparecer por aí un vado, un vado non creo, pero un letreiro de parroquia de
Así que esta partida vai ser con este, e a seguinte partida, como sempre, vai ser a partida dos 40 puntos, a partida a difícil, a de non moverse. Teño por aí a roda preparada para despois. Últimos segundos, a ver que facedes, se tedes aí algunha idea de onde estamos ou é un pouco o que cadre. Bueno, moi cerca, bastante cerca aquí, Santa Cruz de Moeche, estamos en Ferrolterra, marcastes por aquí, San Xoán de Moeche, Santa Cruz de Moeche, temos por aquí o lugar, bueno, si non parece nin o concello, pero bueno, sí. Nesta zona do norte da provincia da Coruña. Taco primeiro, encabeza aquí Ampefi, segundo Pablo Adranciño, nesa orde. E aí Adranciño, vi un cartel de José María Ansar, José María Ansar, vale, non vi o resto, non sei por que me aparece aquí unha parte só. Vale, bueno, Taco e Ampefi os primeiros, Taco de primeiro, e Pablo e Adranciño despois, a ver. Vale, agora temos aquí autoestrada, un día bastante cuberto tamén, a buscar pistas, a buscar os letreiros de saídas. Esta imaxe é bastante borrosa. Sacaron o coche de Google un día tamén como de hoxe case. Non sei como farán, sacarán o coche de Google mirando antes o mapa do tempo ou é igual? Ou van decidir eso de que se é Lugo, danos igual porque xa sabemos que vai estar coberto. Xa non nin miran. Porque as fotos evidentemente non van ser iguais de nítidas. De feito, esta é bastante borrosa. Quen sabe? Quen sabe cal é a política de Google? Bueno, estaba desmarcando a Pablo e Ampefi e marcaron antes de chegar os últimos 10 segundos. Faltades os demais, 4, 3, 2, entrando aí no límite. No límite A52, tiña bastante pinta de A52, ¿no? Da autoestrada das Rías Baixas. E a altura de pasando Verín, Fumaces, entre Verín e Fumaces, por aquí. Vale, bueno, sí, a altura había que mirar aí, tratar de achegarse. Ampefi primeiro, Taco segundo, moi ben, Pablo terceiro, Adranciño cuarto, imos co terceiro sitio aleatorio de Galiza. Vale, agora pasamos ao urbano, así que cambia o conto bastante. Temos aquí, hai que dicir que por que rúa nos metemos. Temos aí un pai co seu bebé, que bonita imaxe. E así. Alquílanse plazas de garaje, alquílanse. Isto é en galego ou en castelán? Alquílanse plazas de garaje. Este letreiro a mí pareceme curioso, non? Alquílanse, pero pois está en castelán. En castelán se alquilan plazas de garaje. Nin galego sería alquílanse plazas, non? De garaxe. É un letreiro bilingüe armónico deses. Debe ser algo así. Últimos segundos. A ver, que sitio é este? Unha vila, eu non creo que é unha cidade, pero debe ser unha vila... Carballo, bueno, era Carballo. Era Carballo aquí, a Rúa Pino, Avenida Cristina. Estábamos en Carballo, bueno. Nosotros todos buscando rúas por Carballo adiante, a esa topada esa caera. Ampefi líder, Taco segundo, Pablo terceiro, estades en máis de 13.000 puntos, Ampefi case 14.000 e Adranciño 9.187, moi ben. Vale, esta por lo menos había pistas, non?
Coñécese ben polos murais, porque hai moitos murais aí en Carballo. É verdade que hai moitos, murais destes nas casas. A ver este. Que sitio este? Unha casa aí... Ladrillo, bueno, temos aí letreiros, non? Estaba todo o mundo, como tolos, agora mirando eses letreiros a ver de onde son e que indican. Últimos segundos desta cuarta ubicación da partida de toda Galiza. A ver, que sitio é este? Pois iremos tamén ao sur. Sur, Ponteareas, a Cima, Costa de Sequeiros, o Casal. Estábamos aquí neste cruce. E, bueno, fostes varios por aquí, por a zona de Ponteareas, buscando... Como se parece a Guláns, sí, os sitios, Moi boas, Víctor Martín. Pareces a Guláns, o sitio que aparecía aí. Bueno, fostes case todos a Ponteareas, Sai Pablo marchou un pouco máis ao norte. Claro, Ampef e Taco son os que están agora en cabeza cando falta un lugar máis. Isto, se queres xogar despois na seguinte, podes xogar. Moi ben. Preto da tua casa. Xa nos ten pasado isto, outro día pasoulle aí a Pablo que saiu un camping que está cerquiña da súa casa, da súa terra. O que ten este mapa tamén, o mapa de toda Galiza, que pode ser calquera lugar. Así que aquí... Xa estás. Ah, vale. Vale. Moi ben. Pois si, desvela, a ver que sitio este, en que parte de Galiza estamos. Bastante coberto, A teoría Pablo, xa sabedes cal é. A teoría de Pablo é que hai que mirar o ceo casi máis que o chan. Os que xogan en Yogueche de todo o mundo, no que miran son os postes da luz. E a xente ve os que xa son máquinas do Yogueche, polo poste da luz xa saben que país é. O descartan. Poste da luz, volardos que hai nas beiras das estradas. E por detalles así, fan así, mira, isto tal, Malasia, non sei que. Unha cousa impresionante. Monforte de Lemos. Estábamos en Monforte de Lemos, bastante cerca de Monforte, do núcleo urbano de Monforte. Monforte de Lemos. Nin idea que podía ser por aquí. Ampefi marcou por aí, Pablo tamén, claro, estaba por aí, Pablo, Taco. Teño que recordaros polos iconos e a veces se confunde. A de Ampefi teña bastante controlada, pero a veces a de Pablo e a de Taco olvídome de cales son. Vale, acabou a partida esta e gañou Ampefi o mapa que le elixiu, así que Ampefi 20 puntos máis para él, 932, Taco suma 10 puntos, 389, Pablo 5 puntos, 911, e Adranciño un punto máis, Adranciño está por aquí, 72 puntos para Adranciño nesta liga. A tua icona cambia, claro. Cambia, en cambio, a de Ampefi vetela pola conta fixa, entón, claro, se sei que hai que escoller algo. Non sei se... Non sei realmente se ten que ver coa conta ou non sei. Pero bueno, como somos pouquiños, realmente, depois xa me dou conta. O que está aí amarelo eres ti e o azul é Taco. Vale. Bueno, e vemos a Ampefi que parece aí, non? A icona tamén está chula. A de Ampefi. Parece un xogador da NBA dos anos 60. Parece Will Chamberlain. Vale, Rodiña. Marcha, Tarenciño. Moi ben.
Abur, Aranciño, que vaya todo ben aquí, xa sabes onde estamos. Aí entrou a Jul, moi ben. A Jul, claro, aparecía aí no chat, e agora está a Jul aí dentro, nesta. Rodiña, pois imos coas rodas, sabedes, a partida esa clásica do noso xogo, que consiste, espera que vou pechar aquí pestanas, que abrín pestanas, isto despois que non vaya a ser que falle todo. Vale, aí temos a nosa roda de mapas. E imos darlle a roda a ver cal é o mapa que xogamos a partida de non moverse, a partida da foto fixa. Voltas e voltas e voltas, dinte demasiado forte a roda. Cantigas galegas. Este non o xogamos nunca. É un mapa un pouco especial. Cantigas galegas. Que quere dicir isto? Pois son ubicacións de Galiza que se mencionan en cantigas populares galegas. Se pensades en cantigas populares galegas, seguro que estades pensando todos nas mesmas. Fixen aí un pouco un barrido de lugares que se mencionan esas cantigas. Así que, lugares, pero que teñen ese criterio especial de que aparecen nalgúna canción popular galega. Así que imos cun mapa novo, pero coa configuración cambiada de nin zoom, nin panorámica, nin movimento. A esa de Martín Codas me dá sorte. Exactamente. Vale, cantigas galegas, configuración se cambia aí, está todo perfecto. Xogamos. Bueno, convido por alguén máis, como fago sempre. Case sabe unha rutina aí que fago. Vale, senón para a seguinte. Aí está o código. O código sempre vai ser o mesmo. MAKX vai ser o código da xornada de hoxe. Imos ver. A ver que sitios son. A ver se me acordo eu tamén de que cantiga é, porque é unha lista. Fixen o mapa cunha lista acompañando. Así que... Pero claro, non me acordo do mesmo. Como decía M. Rajoy, non entiendo mi letra. Non entiendo mi propia letra. Así que... Que será isto? A ver, vou mirar o que fixen, se o teño por aquí. Mentras vos buscades ou pensades, máis ben, máis que buscar. Creo que fixera unha de... ¿no? Cantigas galegas, sí que o teño por aquí. Teño aquí as ubicacións coa explicación. Son en total 24. Incluso teño a canción ao lado onde aparece. Así que podo dicir buscando se resolva. Por curiosidade tamén, que canción galega é a que está relacionada con este sitio. Pero pouco máis, así que aí vense unhas escaleiras e un parque infantil e... vai ser moito de sorte. A ver que sitio é. Vamos a poner aquí isto máis grande. A ver se conseguides marcar cerca deste sitio, máis ou menos cerca. Aquí, como é un xogo, entre todos. Bueno, Marín, claro, era Marín, supoño que pola canción, imagíname, pola canción de Xa fun a Marín, xa crucei o mar, non? Xa collín laranxas do teu laranxal. Marín, Marín. Sí, bueno, esa idea. Xa fun a Marín, xa pasei o mar, xa comín laranxas do teu laranxal. Bueno, hai varias versións, unha das versións é esa. Así que Marín, un sitio de Marín, era o que queríamos que aparecera aquí por esta canción popular galega. Taco primeiro, Ajul, Pablo, Ampefi. Nesa orden empezamos a partida. Así que a primeira canción é esa. Marín, ou unha lancha de Marín, tamén podía ser, sí. Hai que mirar, como día Idin Donfer, hai que seguir buscando cancións, porque cancións galegas hai, bueno, moitísimas populares. E moitas delas, evidentemente, aparecen mencionados lugares. A ver agora, sí, isto... Este que pode ser este sitio. A ver, eu teño preparado aquí a lista. Onde pode ser isto? Hainas repartidas por todas as provincias, así que hainas na provincia da Coruña, teño, na provincia de Pontevedra tamén hai, na de Ourense tamén, Lugo tamén hai por aquí algunha de Lugo, sí, tamén hai.
Sí, hai un pouco de todo. Algúns, de verdade que ten unha provincia máis que de outra, non está repartido a partes iguais, pero quizás é porque as cancións populares hai máis en certas zonas. Nas Rías Baixas hai bastantes. Nestas hai dos ubicacións. Sí, dis nesta... bueno, por la de Marín de antes, decías. A ver, esta, ¿dónde estamos? ¿Dónde estamos? Bueno, sí, Ann Jones, claro. Estamos aí. Ann Jones, coñecedes a canción de Indo para a feira de Ann Jones, non? Ann Jones, que é en Ponteceso, se non me confundo. Indo para a feira, non vou cantar porque esa sería demasiado ataque, esta agresión casi física. Indo para a feira de Ann Jones, todo ele mal camiño, estaba neta do demo, metida nun furadiño. A canción que se canta tamén moito por aquela zona da Costa da Morte. Así que era aquí en Ann Jones, Ponteceso, esta zona moi bonita. Foi difícil esta, porque saber que marcaste Ampefi que máis se chegou, pero era difícil. Así que Ampefi, Taco, Ajul, Pablo. Terceira canción. Pasamos de Marín a Ponteceso e agora imos a... Que sitio este? Pero bueno, isto sabe máis identificable, non? Este sitio é un sitio urbano, pequeno, pero... A ver que sitio pode ser. Como digo, hai en total 24 ubicacións neste mapa, de 24 cancións distintas. E non sei cal será. A ver, cando se revele o lugar, pois digo, pois porque de momento tampouco sei onde é. Bueno, imos ver, a ver que sitio é, comentamos que sitio, que lugar é, que canción é. Pois estábamos tamén por Vigo, non, Cangas, bueno, estamos en Cangas. Pensei que podía ser de Cangas, a verdade que tamén era unha das posibilidades. E a de Cangas, a que teña que anotada é beso Vigo, beso Cangas, tamén beso Redondela, beso a Ponte de San Pallo, camiño de Pontevedra. Así que nesa canción, como vedes, aparecen moitos máis lugares, non? É unha canción que casi destaca por iso, por mencionar moitas. Fixo Ampefi 5K. Pois podes apuntar na lista se non tes a Póboa. Pois anoto a Póboa, creo que non a teño, Anoto aquí a Póboa. Tienen buscando en páxinas web con cancións, cancioneiros galegos, pero bueno, sempre está ben seguir buscando para agrandar un pouco o mapa, porque ese mapa con 24 podemos xogar unha ou dúas veces, pero se o xogamos máis veces vais a repetir. Vais a repetir os sitios, quero decir. Vale, Ampefi que fixo ese 5K nesta, adiviñou aí que era Cangas. Ampefi, Ajul, Taco, Pablo. E imos coa cuarta canción. Depois de beso Vigo, beso Cangas, imos Marín, estivemos en Ann Jones, en Ponteceso, estivemos en Cangas e agora estamos na Praza de Abastos de onde? A Pova, te refires a Pova do Caramiñal, supoño. Hai unha canción da Pova do Caramiñal. Pois teño que buscar, mira que a teño aquí cerca, que en Vilagarcía o que temos xusto diante, na Ría de Arousa, o que se ve a Pobra, do outro lado da Ría de Arousa, no norte. Eles están no norte, nos estamos no sur. A Pobra, que tamén ainda falamos outro día aquí. Eu traballo en Vilanova de Arousa, vivo en Vilagarcía, pero traballo en Vilanova. E Valle Inclán era de Vilanova. Pero tamén houve sempre esa loita entre a Pobra e Vilanova, si era de Vilanova ou da Pobra.
sempre tiraron os dous concellos por ese... Bueno, por o nome ese de ser o lugar de orixe de Valle Inclán. Unha lancha de marín coa proba de Carballo, 4 rapaces da Pova roubaron un rodaballo. Ah, mira, esa canción coa letra. Pois entón, eso podo buscala. Moi ben, Dinófer, así me fácil de atopar. Pois xa podo engadir algo da Pobra. Que sitio era este? Moaña, bueno, como vedes, moitos de por aquí. Moaña, canción de Moaña, non sei se era a mesma, non, é outra distinta. Bueno, Moaña, claro. Por que aparece Moaña? Por a canción famosa de Suso Bamonde, na que aparece en moitos sitios, coñeceredes, a de para Peixe Fresco Vigo, para Choco Redondela, para Cámaróns Moaña, para Caciques Pontevedra. A canción que poñemos tamén aí ao final, cando pechamos o noso directo. Moi boas, Farón, que tal? Benvido. Alégrame moito ver así que chega a xente clásica habituais que volve Dindonfer despois de tanto tempo, que tamén anda por aquí Farón, os habituais tamén da partida tamén están por aquí. Alégrame moito de que teñades un tempo para pasar por este sitio. De verdade, digo en serio. Que ricos os caciques a grella. Que sí, sí. O sea, voltan unha salsa e botan grasa, creo que están bastante engrasados. Pois esa era a canción. Imos coa última canción. A ver que canción é. Creo que Ampefi vai aí en cabeza, marcoume tamén aí cerca. Si, Ampefi era moita vantaxe nesta partida. E aquí temos unha foto moi bonita. Bueno, Ludetea tamén se une aquí á festa. Benvida, benvida. Benvida un día máis a este sitio. Pasarte unha lista por MD a ver se non tes algunha. Pois si, pásame unha lista, así podo comparala co que teño, e se hai unha que non está, pois engadímola, eu agradecidísimo. Porque a veces o traballo de ter que buscar é casi o máis arduo, non? Non sei se entro a xogar, que levo moito ibuprofeno encima, vaya, pois nada, a coidarse. Está o día tamén un pouco para estar en casa con ibuprofeno se fai falta, de relax, pero bueno, se estás con ibuprofeno non é boa cousa. Farún, eu fun aí a unha festa, aquí, a este sitio. Pois foi unha festa aí un pouco especial, un pouco apartada, non? Está ben facer unha festa aquí. Eu nunca fun aquí, Nunca fun. Estar cerca, sí, pero ir... Neste caso, o cacique de Ribeira. Sí, imagino que cacique, de que cacique falas? Si é dos últimos 20 anos, imagino que Vale, pois para rematar a partida, que mellor que a Illa de Sálvora, non? Temos aquí, bueno, a canción Sálvora que pertence a Ribeira, non? Si, se non me equivoco, si, Sálvora, Illa de Sálvora. Hai Pepiño Adiós, hai Sálvora, e a canción tamén hai Sálvora, hai San Vicente, as nenas bonitas hainas, e aquí hai versións distintas. Os de Ourense, acabamos dicindo que sempre as nenas bonitas hainas de Ourense, pero tamén hai a versión de as nenas bonitas hainas en Mourente, que é unha parroquia do concello de Pontevedra, na estrada que leva de Pontevedra a Ourense, Mourente. Non sei, cada un que elisa o sitio que prefira. Moi ben, pois este foi o mapa especial que saiu na roda e Ampefi pois conseguiu gañar aquí con vantaxe, con claridade, así que sumamos os 40 puntos para el, xa son 972, estáche Ampefi achegando os 1000 puntos. Taco suma 20 puntos, 409, a Jul suma 10, teño aquí a Jul, que xa fai tempo que non sumaba puntos, 25, Pablo, sumamos 2 puntos máis, 913. Así estamos agora mesmo. Mourente tamén hai no Valadouro. Bueno, sí, claro, non pensei que pode haber máis Mourentes, ten razón. Eu falei do Mourente que teño visto máis veces, pero claro, Mourente seguro que en Foz. Claro, seguramente hai máis Mourentes que en máis sitios de Galiza. Correcto, Pablo, ten razón, Pablo. Moi ben, pois damos ya que terminar, xogo. E imos coa roda, e agora imos xogar as partidas normais. Estamos ás 9 menos 10. Bueno, ainda dá tempo a xogar algunhas partidiñas das clásicas. E despois xogamos, como sempre, o Battle Royale para rematar. Son 4 casas, literal, sí. Mourente este. Bueno, Viñedos Galegos. Xa xogamos a unha vez. Espero que non se nos repitan os sitios. Viñedos Galegos. A ver se temos sorte. E non temos moita repetición.
Bueno, aparecía aquí, non? Tiña aí marcado viñedos galegos, vedes, cantigas galegas, o seguinte non se vía, non compartía aí o spinner, pero apareceu a de viñedos galegos en todos os mapas. Así que volvemos aquí, cambiamos por viñedos, a mí se me aparece así, espero que a N non me faga cosas raras, non, aí está, viñedos galegos, temos aí a Ludetea que entrou, animouse a entrar, agradecémolo moito, ponemos a configuración normal, habitual, e damoslle. Viñedos galegos, sitios galegos onde hai viñas, viñedos, zonas de viña. Neste caso, incluso unha adega bastante coñecida, pero hai que saber de que denominación de orixe e que zona de Galiza é. Se vos gusta o viño, seguro que tedes probado unha vez o viño desta adega. Farón, acabo de pasar por diante de aí. Farón é como camina moito por Galiza, ou conduce moito por Galiza, é habitual que nos comente estas cousas. Así que pasou por aquí cerca, podía marcalo el perfectamente. Lindonfer tamén, hai máis de unha. Sí. Entendemos o contexto de máis dunha, sí. E máis de dúas, a mellor, non? De feito, a botella deste viño é unha botella un pouco diferente ao resto, non? Ten así un pouco de un estilo distinto. Non é que uses aí un gran catador, non son de viños, non son aí o enólogo, pero coñezo algún. Estábamos no Rosal, se non me confundo, non? No Rosal, Terras Gauda, no Rosal, pertence a este Rosal, aí está, Bodegas Terras Gauda. Nesta zona de Galiza, eu traballei aquí en Tomiño un tempo, é unha zona de Galiza moi bonita, e cun clima fantástico, e a verdade é que un clima diferente ao resto, pareceme case sempre, o tempo que estiven ali, máis quente, un sitio máis agradable. Moi boas, Islax, que tal? Que tal, boas? Benvido aquí a Liga Nosa de Llogueser. Rosal, na fronteira con Tomiño. O Caribe galego, menos hoxe. O Caribe galego, exactamente. Que é un pouco o Caribe galego. Sí, era como outra temperatura. Comparado con outras partes da provincia de Pontevedra, máis ao norte, nada que ver, Un sitio máis quente. Debe estar aí como protegido polas montañas, pola norte, hai monte, e aí hai outro ambiente distinto. Está moi ben. Vale, imos ver aquí como vos foi a Ampefi 5K, Pablo 4957, Ludetea terceira, e Ajul e Taco nesa orde. A ver, o seguinte sitio de adegas, viñas galegas, onde pode ser. Bueno, temos tamén aí outro letreiro de outra adega que hai por aquí. Temos aquí viñas tamén por todas as partes. Despois de 3 meses vindo ao Caribe, que non os mintan, o Caribe galego non existe. Sí, Lindonfer que pode falar con coñecemento, non? Que non vos mintan a xente, non? Esa licenza non nos podemos permitir isto. Insidias. Como que non hai Caribe galego? A ver, que vai ser isto? Ten que haber Caribe galego. Non sei se coñecedes o fío que fai en Twitter Eche o que hai, Iván Méndez, da Coruña, que ten un fío de todas as veces que aparecen o Escorial galego, o Caribe galego. Ten un fío que leva non sei cantos anos con esa historia, foi capaz de acumular aí referencias nos xornais dese tipo, non? Enseguida aparece o Mandela galego, pode ver, todo así. Se vos interesa, buscade por aí, toparedes, ainda botades unhas risas. Estábamos no Ribeiro, Gomariz, Leiro, aquí está a adega Coto de Gomariz. Claro, marcastes na adega, era un poquinho máis arriba o sitio, por eso se vía o letreiro marcando hacia abaixo.
E estamos aquí, Leiro San Clodio, bueno, unha zona, evidentemente, como xa sabedes todos, non foi falta que o diga eu, sobre todo de viñas, non? Ampefi en cabeza, con pouca diferenza sobre Pablo, aí está moi igualadiño, Ajul, Ludetea e Taco, nesa orde. Terceiro sitio, terceira ubicación relacionada co viño. Este mapa pode estar patrocinado tamén por algunha adega destas, ou senón por Baco directamente, ou Dionisos, non sei que preferides, Baco ou Dionisos como nome. A ver este sitio, se sabedes que é. Creo que hai bastante uva aquí, Aquí, apañar, recoller, a colleita, a vendima, leva tempo. Leva algo de tempo. Vendimar isto non se fai así en un día. E esta ubicación, como dicíades antes tamén por aí, realmente, porque esta ubicación valería para Pazo e para Viña, non sei se para alguna cousa máis, en mellor incluso para canción. Podemos atopar a ubicación que vale para todo. Podía estar en toda Galiza, pode estar en Cantigas Galegas, en Pazos, en Viñas, non sei se en alguna máis. En ferrocarril non, que non hai ferrocarril aquí, pero nas outras sí que podía aparecer. A ver que viña é esta. Seguramente esa saiu. Sí, pode ser que esa saíra. Nesta ou noutra mapa. Quizás non foi nesta, foi noutra. Vale, estamos en Bayón. Eu vos vou contar se traballo aí ao lado. Sí que saiu porque unha vez comentei isto, verdade? Pazo, Bayón. Bueno, está o Pazo, evidentemente, a viña que é inmensa. Xa saiu, sí, saiu unha vez. Na última vez solamente que xogamos este mapa das viñas galegas. É inmenso. Eu tive a sorte de ir este curso nunca fora, ainda que estou aquí ao lado, traballo aquí ao lado. É realmente impresionante. E moverse por dentro desta viña é enorme. Todo albariño. Bueno, xa sabedes, a historia que hai detrás é tamén moi interesante. O narcotráfico, a uviña, bueno, toda esta loita das nais. Parte da historia do país tamén. Ampefi en cabeza, Pablo II están aí tamén moi igualadiños. Hai tour guiado, sí, hai tour guiado. Hoxe en día fan bodas e hai banquetes e todo. Porque hoxe en día pertence a adega Condes de Albareique de Cambados, son os propietarios do edificio e do recinto todo. Nese pazo estiven 10 días case sen determinio pola Audiencia Nacional, non ha pasado que atopamos dentro. Claro, porque foi no ano 90... Cando foi a Operación Nécora, un dos sitios no que actuaron foi este, ano 90, suño do ano 90, Baltasar Garzón e toda aquela cousa que pasou. Datos. Seguinte, a cuarta viña galega. Ampefi Pablo pelesando aí polo primeiro posto. Hai letreiros por aquí, adegas. Polo aspecto do sitio non parece que sexa un lugar de viños, pero debe haber, porque hai adegas por aí. De feito, hai varias adegas. Bueno, si temos aí unha boa pista a un nome aí que vale para identificar a zona. Pois sí, a Operación Nécora esa, que, bueno, hai moita xente que critica, bueno, hai adeptos a Baltasar Garzón e críticos tamén, hai moitos. Pero aquí na zona do Salnés foi un acontecemento que cambiou completamente o mapa do que pasaba antes. Non é que agora non pasen cousas, que siguen pasando, pero creo que o que pasaba antes do 90 neses anos era unha locura. Eu non vivía aquí, evidentemente, cando era esa época, pero polo que me contan e polo que me din, era de Didon Frei. A expresión foi unha merda. Por eso digo que sí que hai moitísima crítica que facer a como se fixo aquelo e como foi todo isto. Pero bueno, que marcou, que tivo un efecto grande na sociedade galega, pois creo que é evidente, non? Vale, aparecía por aí a Mandi, o viño da Mandi, esta zona aquí da Ribeira Sacra. O viño da Mandi, estamos aquí no sur de Monforte, unha zona moi chula, moi bonita para visitar. E aí temos as adegas Viñafreira, adega Cruceiro, adegas varias na Ribeira Sacra pola parte da provincia de Lugo.
Bueno, fostes por aí, Gundibós, outra zona tamén chula, que tamén se podía facer un mapa de lugares de oleiros. Tradicional olería de Gundibós, Niño d'Águia, Buño, tamén estaría ben. Bueno, Ampefi aquí marcou tan cerca, pois que aumentou a vantaxe na última está Ampefi, Pablo, Ajul, Taco e Ludetea. Vamos ver a quinta. Sí, estou pensando, mira, non o pensara, pero vendo eso de Gundibós, acordeime dun ex compañeiro da escola que lle gustaba moito isto de visitar as olerías, e cando ia a un sitio traía a casa, levaba unha peza. Eu fui un día á súa casa, aí en Meaño, e na súa casa pois tiña, pois eso, isto de Gundibós, isto de Niño d'Águia, isto de outro... Podo preguntarlle a él que me oriente por os distintos lugares que hai. Estaría ben facer así un mapa de oleiros galegos. Vale, aquí temos precisamente, falamos de Baco, pois aí está, aquí está Baco, o que sostén na man. Isto parece unha rapaza na que había árbores. Unha rapaza, pensei que dicía así. Unha praza que había árbores, non sei, eu cando visitei isto xa estaba así. Non recordo de antes, porque cando pasei por aquí por primeira vez, quizás sí, seguramente tiña árbores antes, porque isto moi habitual de meterle toda esta baldosa, non creo que houbera antes. Pero ben, un sitio para acabar o mapa, pois que ten moito que ver co viño, non? Seguro que xa atopastes todos o sitio no que estamos. Así que pareceme o lugar ideal para rematar o mapa. Estábamos en Cambados, famoso lugar onde se fai a festa do Albariño, xa sabedes, primeira fin de semana de agosto. Aquí coinciden dúas festas grandes nesta zona. Na primeira semana de agosto, primeira fin de semana, está a Romaría Vikinga de Catoira, aquí, e tamén a festa do Albariño en Cambados. Así que os de Vilagarcía ou van para un lado ou para outro, pero en Vilagarcía non quedan. Estábamos na praza Ramón Cabanillas e o que sería aí era o Baco, a escultura de Baco, que non se me vende que... Moi ben, pois marcamos aí os puntos, neste caso son 20 puntos, e temos a Ampefi suma 20 puntos máis, 992, Pablo suma 10 máis, 923, Ajul suma 5, leva 30 puntos, e Taco suma un punto máis, 410. Son os 4 primeiros os que suman puntos nesta partida. Estivo moi interesante. Acabamos en Cambados. E imos coa roda, imos co seguinte, son as 9:03 polo meu reloxo, imos coa seguinte, farmacias galegas, ainda chegamos outro día, espero que non se repitan moitas. Aquí estamos sempre no tema de hai que facer máis mapas ou ampliar os que temos para que non nos pille moito este asunto, sobre todo se son recentes. Moi ben, Ludetea, cóidate, recupérate, que non sexa nada. Vémonos para outro día. Farmacias galegas, precisamente, non? Parece como que nos escoita tamén Google. Falando aí de ibuprofeno, temos un mapa de farmacias. Será por farmacias, exacto. Sí, por farmacias podemos meter moitas máis, non? Podes empezar a meter farmacias e non parar. Tes razón, Pablo. Pechamos isto, imos o... Vale, aí seguimos, cambiamos o mapa. Imos co mapa de farmacias. Farmacias, non creo que houvese outro tolo que fixera un mapa de farmacias. Bueno, de galegas, desde logo, nin de broma. Vale, farmacias galegas. Damoslle. Como di Pablo, moitas farmacias, teña que haber máis. Se repiten, culpa miña, por non meter máis. Está o Pusquis aí Celta, que non di nada. Ele preséntase. Ofrece a súa solicitude para entrar. Vale, esta é unha farmacia interesantísima. Esta farmacia interesante, histórica. Creo que a última vez falamos de se aparecían farmacias, que tipo de farmacias. Entón, había farmacias urbanas, rurais, históricas tamén, e esta é unha das históricas. Sí, moi ben conservada, eu ainda estiven hai pouco, dentro é realmente como
como as antigas boticas, realmente, creo que foi somente no seu orixe. E é moi antiga, é dicir, vou mirar eu que xa que non xogo, podo mirar de que ano é. «1876», por lo que aparece por aquí. Así que ben antiga, é da época do inicio da restauración borbónica, de Afonso XII. É tan antiga que se me facer abativos e sangrías, e ter cuidado, que vas pedir unha cousa e non fano pola antiga, non, eso non temos, de eso non traballamos as sangrías. Estábamos aquí en Pontevedra. Esta é a farmacia histórica mítica de Eiras, aí pon José Domínguez Gómez, que será o licenciado que terá agora a farmacia. Praza de Verdura en Pontevedra, é onde está esta farmacia histórica. Eu ainda fui outro día cos alumnos que fomos de visita por Pontevedra e levounos a guía, e un dos lugares que lles ensinou as alumnas foi a farmacia, esta farmacia, claro, explicándoles un poquinho que consistía. Ben, 5K de Pablo de Ampefi, Taco, Puskis, Ajul tamén marcaron por Pontevedra un poquinho máis lonxe deste sitio. Segunda farmacia. Esta tamén saiu, farmacia repetida, ollo. Así que, como di Pablo, hai que meter máis farmacias. Vamos a fazer aquí na ficha da xornada anotacións. Máis farmacias. O da canción de antes que comentou Dindofer, que xa tiño todo por aquí. Aumentar farmacias. Porque senón repítense demasiado. E queremos que haxa un pouco de movemento, de novidade. Método Rosal no Calvario, que é moi bonita e antiga. Sí, pois anoto por aquí. Mira, vou anotar aquí. Así que farmacia do Rosal no Calvario. Poño aquí Calvario. Pois eu creo que sí, Pablo. Penso que sí. Casi estou convencido, Pois como dicía por aí Farón, claro, son interesantes esas farmacias históricas, bueno, teñen algo máis de interese que as outras que non nos din tanto, non? Quizás estaría ben que houvese todas as históricas e despois completar con outras que non sexan tan históricas. E estábamos en Lugo, no centro histórico de Lugo. Esta é a farmacia González Castedo, que eu creo que sí que saiu, pero non estou seguro de todo, pero creo que sí. Carrera Machado, a que dicías ti antes, a do Rosal. Picaron. Este Pablo, cuidado con él. Farmacia Lago en Ponteareas. Bueno, estades. Teníamos que facer unha especie de mapa colaborativo. Estaría ben. E cada un que meter as que coñece e facelo entre todos. Eso tamén estaría ben un día, poñerse a ver. Metemos esta outra. Tamén interesante. O feito de facer o mapa tamén é bastante entretido. En traballo, pero entretido. Lugo, todos aí en Lugo, case todos. Pablo, 5K, pois por eso leva 10.000 puntos. Ampefi, Taco, Ajul, Puskis. Imos con outra farmacia máis. Vale, está así. Ahora sí que saiu, pero nada, hai que meter máis farmacias. Están as históricas, pero hai que meter máis. Pois estas cousas que pasades por o chat, que parece que non, o día hai Farón, eu anoto, valme, de verdade, porque é máis fácil despois ir ao sitio o editor que ten GeoGuessr para facer os mapas, un editor como Google, ti podes introducir un nome dun lugar e despois simplemente marcalo, xa está. O complicado moitas veces é buscar a información noutras webs. Ahora, buscaron a lista de farmacias históricas galegas, a ver, empezar a filtrar, a ver que atopas. Eso leva máis tempo. Interesante tamén, pero claro, dedica un máis tempo. Todo isto, da Liga, ainda que parece así un pouco unha tontería, leva o seu tempo organizar isto todo. Eu fago con gusto, porque senón non o faría, evidentemente. Pero por eso digo que as
As colaboracións agradécense. Farmacia Villar, non me di a Villar, onde? Que na Coruña? É que de memoria non me dou conta. Claro, eu coñezo farmacias históricas, Vila García, Ourense, que son as que vas visitando máis, non? Na Rúa Real, creo que sí. Penso que sí que xa sei cal dis. O principio da Rúa Real, non? Cerca do obelisco. Creo que aquí está o principio, non? Ou non sei. Teño ido aí tamén bastantes veces. Onde estábamos neste caso? Santiago de Compostela, que me pasou aquí. E estamos aquí, bueno, era a Vescansa, que xa sigo antes, me estaba perdendo un pouco aquí. É ao final, vale, pois non mellor distinto a que eu penso, do outro lado. A Vescansa, aquí hai varias farmacias históricas de Compostela. Isto no Toural, Vescansa, pois era ese sitio. Así que Pablo en cabeza, pero Ampefi aí tamén moi sustiño, detrás del, Taco Ajul Puskis. Imos coa cuarta farmacia. Cuarta farmacia. Aquí temos a farmacia. Aí. A ver onde está esta farmacia. Villar, vou poñer aquí entón, Villar a Coruña, Rúa Real. Seguro que hai moitas así antigas, porque farmacias, evidentemente, toda a vida tivo que haber. Que se conserven, xa é outra cousa, pero supoño que tamén en Pontevedra alguna máis haberá, e en Lugo ten que haber algunhas, e mellor outras vilas non tan, decir, vilas que non son as cidades grandes. En Vigo, por exemplo, non teño moita idea, non sei se me ten algunha de Vigo, pero supoño que tamén haberá algunha así desas, dese tipo, pola Rúa do Príncipe ou por aí, quizáis. No colexo, a última vez que pasei por aí, había un cartel que era gracioso, non lembro que. Pois non sei, a última vez que pasei por aí non foi hai tanto. Creo que foi paseando por aquí con Fran da Lobeira, camiñando, falando os dous. Creo que a última vez que pasei por esta rúa. Soame de ir con el falando. Bueno, e con o resto da asociación, pero con el principalmente. Estábamos en Compostela outra vez, aquí, Farmacia Frade, a Rúa da Ensinanza. Acordaches tes? Atopaches a foto e todo. E tes enlace aí a foto? Bueno, se la tes publicada, claro, se non. Vale, ven, aí Santiago de Compostela. Pablo en cabeza, Ampefi segundo, Taco tamén moi cerca, Jul, isto está igualadísimo. Imos na última farmacia que vai ser a que decida esta. Acabo de chealo, a carne de twitters. Vale, moi ben. Pues buscamos en Twitter. Bueno, isto está... A ver agora, a ver aquí, xa sabedes, tedes que afinar moitísimo para levar a victoria. Afinade bastante onde está feita a foto. Vale. Afinade porque por uns metros a mellor a cousa cambia. Outra para Santiago este ritmo. Exactamente. Vanche quitar a de Vigo, pero vanche dar a da provincia toda da Coruña. De Vigo é mellor perdela. Porque se danche unha non podes ter a outra, creo. Non son compatibles unha con a outra. Claro, é que é verdade que estaba dicindo eso. Eu teño que mirar, porque supoño que metería. Non creo que fixera aí un Vigo no. Imagino que non. Vale, aí todos tamén estamos, pois tamén en Compostela, outra farmacia histórica aquí no principio da Rúa do Franco, non? Mais ou menos, Rúa do Franco, aproximadamente. Bueno, Pablo mantivo a vantase, Ampefi segundo, Taco Ajul Puskis. Os puntos, neste caso, os 20 van para Pablo, 943,
10 puntos para Ampefi, que xa chega aos 1002. Taco 5, 415, e a Jun un punto máis, 31. E aquí o que puso o noso amigo Puskis, que é o que leo aí, Cus, o noso proxecto. Podían poñer o noso proxecto e o de moita xente máis, non? Comparten aí, que é increíble, increíble o de Cus, o noso proxecto. Como non pensaron en que quizás isto daba, non sei. Teñen tan esquecido o mellor o galego que non se dan conta de que, bueno, que isto dá para algo máis, non? Pode ser, non? Aquí non bilingües non deben ser, non deben practicar moito o bilingüismo. Impresionante. Moi ben. Terminamos xogo. Pablo gañou esta. Imos xogar unha partida máis, se vos parece, son as 9:15 pasadas. É Focus, vale, era Focus, pero claro, visto así, é que aí o Puskis fixo aí, non sei se fixo media foto, non rompas a máis, unha partida máis das normais, creo que dá tempo eso, partida normal e o Battle, se vos parece, facemos iso, unha partida. Imos o Spinner. A ver, de deberes para o Medialevo. Meter máis farmacias, por se toca outra vez o mapa de farmacias, para que non se nos faga demasiado repetido. Bueno, provincia de Lugo. Provincia de Lugo, atención. Provincia de Lugo. Tocou provincia de Lugo. Foi a lotería, sí. Así que imos con esa. Creo que vai haber alguén aí que provincia de Lugo, bueno, non lle ven mal. En principio non lle ven mal. Hombre, que tal? Game Miridoso, Brasil, viva Brasil. Temos hoxe aí a bandeira do Brasil. Así que xa sabíamos que ías a aparecer por aquí. Benvido a esta xornada. Imos a organizar isto, a ver que non me líe eu, que xa me estou aquí liando. Cambiamos e buscamos provincia de Lugo. Temos aí a Nérida Piñón, escritora brasileira de orixe galega, que naceu un día como hoxe, do ano 37. Provincia de Lugo, aquí está. Vale, convidamos por se alguén que quere xogar. Nérida Piñón, que levou a medalla de Castelao, aparte de outros premios, tamén foi académica da Academia Galega, da Real Academia Galega, así que non somente foi en Brasil importante, tamén foi en Galiza. Provincia de Lugo, damos de aquí e arrancamos partida. A ver, que sitios da provincia. Lembrade, provincia de Lugo non marquedes Vigo, nin Coruña, nin nada. Estamos na provincia de Lugo, pero pode ser calquera sitio. Da provincia, pode ser eso, calquera lugar dentro da provincia de Lugo. E despois desta, como digo, facemos o Battle Royale e a ver como repartimos eses 30, 15 e 5 puntos do Battle Royale para rematar esta 15ª xornada, que por certo estiven aí facendo un pouco o calendario das xornadas que quedan e dame que chegaremos aproximadamente as 21 xornadas, 21, 22 xornadas, non creo que máis. E, por certo, o día que temos para rematar xoga España a Eurocopa ás 9, así que nos acabaremos aí. Xoga España e Italia o 20 de xuño. Pero bueno, se vos gusta o partido, ainda vos dá tempo a ver a segunda parte. Vale, que sitio de Lugo era este? Bueno, non é moi lonxe. Así, bueno, sí, era Taboada. A miña bisavó era de por aquí. De Taboada era, de un sitio que se chama Resiz, por aquí, pues non sei se será xusto por aí, coincide por aquí máis ou menos, era a miña bisaboa, era aldeira de Lugo. Pablo 5K, Ampefi, Taco, Ajul, Puskis, notouse aquí o que é de Lugo, non?
que marcou aí na porta do Pazo. Mira, temos aquí outro pazo tamén, vale? Tamén para os pazos. Pazo de San Pedro de Bembibre. Moi ben, pois nada. Colle vantaxe grande Pablo. Lucensanía, exactamente. Non me saía a palabra, porque Lucensanía xa estaba vista, pero Lucensanía non a coñecía. Non sei se utilizades esa expresión ou non. Pero está ben, o de Lucensanía. E agora máis Lucensanía. ¿Qué sitio es este? Bueno, sí, hay pistas por ahí, así que, bueno. Sitios aleatoriamente poden saber. Non sei se teño feito o mapa, la verdade é que fixo en moitas ubicacións aquí, fácil, porque marca sitios casi o chou dentro da provincia, claro. Pero non me acordo ben como configurei este mapa, non sei se foi así con ubicacións ou foi por zonas, a verdade que non sei. Non recordo. Ainda o fixen hai pouco, Pusqui se marcou, Pablo tamén. Pois vemos quen se achega, porque creo que aí aparecía Foz, verdade? Aparecía un letrero de Foz. Estábamos aquí nesta Hosteleiros de Foz, no Peirao, mural, homenaje a pescantinas, construcións portuarias de Foz por el Deportivo de Foz. Estábamos aí en Foz. Pablo leva 5Ks seguidos, no Porto, sí, eso é, no Porto de Foz. Moi ben. Aí fanse as festas, aí, nesa esplanada. Bueno, a esplanada vai dar bastante grande, así que dá para a festa, claro. Moi ben. Aunque ninguén se despiste e vaya ao mar despois da festa, o resto ben. E agora estamos aquí, isto que parece un pabillón no, parece un pabillón, pero ves o dentro. Que un ITV isto ou que? Bueno, outro sitio da provincia de Lugo. Outro sitio aleatorio da provincia de Lugo. ...20 segundos para marcar... ...neste terceiro sitio, quedan 2 máis... e despois o Battle Royale, como digo, para rematar a xornada 15. Ampefi no último, está entrando nos últimos segundos, apurando ata o último instante, 3, 2, 1... Era Paradela, aparecía por aquí Paradela, de onde o xogador este o porteiro do Diego López, é de Paradela, non? De aquí da provincia de Lugo, Portomarín, Paradela... Bueno, marcastes moito no entorno de Paradela, isto que era... Praza Fraga Iribarne, ollo, cuidado con isto, Mercado Gandeiro. Praza Fraga Iribarne, parece Wisconsin. Parece Wisconsin, podía ser. Pero o Mercado Gandeiro está na Praza Fraga Iribarne, isto é curiosísimo. Cáense as caretas. Non veches a bandeira de Spain. Vin aí un paraugas nunha casa que parecía a bandeira de España, pero non vin a bandeira de Spain, O sea, moito Paradela. Pablo Cabeza, Ampefi segundo, Taco e Pusquisa. Vamos coa cuarta, penúltimo lugar da provincia de Lugo. A ver esta, temos aquí casa, temos aquí un campo de millo ben grande, o millo xa para recoller. Eu sempre que vexo o millo así tan alto, sempre recordo o meu avó, que cando ia por aí, íamos en coche, o meu pai, conducía meu pai, e o meu avó sempre o que miraba era o millo, e sempre dicía isto de como campa o millo. Ele fixábase máis que nada no millo do sitio. Para ele o sitio era valioso si, claro, se había bons cultivos. Entón, quedaba impresionado cando había así, como campa o millo. Esa frase que sempre recordo do meu avó, do pai do meu pai.
É curioso, como a nosa mirada ten que ver máis con os urbanitas que imos ao campo, pois a observar se queda bonito, se é como un xardín, non? A xente que vive no campo observa outras cousas, detense noutros detalles completamente diferentes. Lugo, aí temos letreiro, temos número de estrada, e como sabedes, iso sí que aparece no mapa, axuda a atopar o lugar preciso. E estamos aquí entre... Onde? Mira, Puskis foi aquí o que estuvo máis cerca. Millares. Puskis fixo aí exacto aí. Neste caso, case o 5K. Cerca de Castroverde. Cerca de Castroverde estamos aí. Cerca de Castroverde, sí, está... Fonteo, Pilares, Fervenza do Pozo da Ferreira, por eses lugares. Pablo en cabeza, Puskis colocou aí de segundo, Ampefi, Taco, Ajul. E imos coa última. A última de Lugo de hoxe. O último sitio na provincia de Lugo. Aparece aquí unha estrada, unha recta ben longa, unha baixada... Porque é a provincia de Lugo, senón me parecería que é un sitio de Pontevedra, polo que paso moitas veces. Pero espero que non, isto ten que ser Lugo. Que non haxa ningunha descolocada aí, marcada onde non é. Galleiro Lucense, victoria instantánea, digo, pois que debería ser, con ese motivo xa non hai máis, non se xoga máis. Bueno, pois eso, a ver que pasa nesta. Pablo vai en cabeza, a presión do que vai de primeiro para sumar eses 20 puntos. E a presión tamén de xogar na casa, que a veces é peor. Porque tes que acertar. Autopresión. Eu sei a recta que é, di Pablo. Identificou a recta. É bastante cerca de Lugo. A recta... Esta recta, moi interesante esta recta. Esta recta aparece tamén no mapa de Domingo Fontán. Non apareceu no cando xogamos, pero sí que podía aparecer, porque este foi un dos lugares onde Domingo Fontán fixo aquí no Corgo. O Corgo aquí aproveitou esta estrada para facer unha das primeiras medicións, unha desas bases, como ele foi triangulando todo o mapa de Galiza. Unha delas foi no Corgo. E a recta do Corgo, pois era histórica tamén por ese motivo, onde Fontán fixo unha dos seus puntos de medición importantes. Moi ben, Pablo primeiro, Puskis, Ampefi. E por aí fala tamén aí a Jula. Hai tempo que non paso por aí, agora non o ubicaba. É a recta do Corgo. Claro, unha recta coñecida porque está nas saídas sureste de Lugo. Marcamos os puntos. Pablo, 20 puntos máis para él, son 963. Puskis suma 10, 155, como o famoso artigo que levou a tanta polémica. Ampefi, 5 puntos para Ampefi, 1007. E Taco, un punto máis, 416. Estou sumando ben. Viva Españita. E por qué? Vale, pois veña, ainda van ser as 9:30, así que xa imos con tempo aí para facer o Battle Royale. Cambiamos o modo, Battle, onde está o Battle Royale? Distance, aquí, témolo. Provincia de Lugo, non, Battle Royale da provincia de Lugo estaría ben, pero imos facelo de toda Galiza. Configuración, non hai nada que facer. Convidamos por ser alguén aí dos que entrou a esta hora que non pudo entrar antes, e imos arrancar xa a última parte do directo de hoxe, que é o Battle xa clásico. Xa levamos 5 xornadas ou 6, xa non sei, xogando Battle. Entrou Farón aí tamén, moi ben, benvido Farón. E xa sabedes como se xoga. Na primeira
tirada, marcades onde queirades, porque o eliminado vos oreo, así que marcade calquera sitio, despois a partir de aí sí que ide afinando máis. Bueno, aparece isto en branco, vale. Bueno, aparece a min mal, pero a vos ben. Que o que importa é que vos aparece a vos ben. Como digo, nesta xa facía tempo que non pasaba isto da pantalla en branco. Nesta marcade calquera sitio, non importa, con que marquedes xa está. Marcamos, entrades todos e quedou fora. A partida seguinte, xa sabedes como funciona o Battle, o que marque máis lonxe do sitio, pois queda eliminado na cada rolda. Como vedes aí tamén, recordamos, tedes 3 intentos, podes marcar en 3 sitios, pero entre unha marca e outra teñen que pasar unha serie de segundos, non sei se son 5 segundos, por tanto, se o deixades para o final, pois non vos vai dar tempo a utilizar os vosos intentos. Vou quitar a música, porque agora xa me está indo a música de un e de outro, estou volvendo medio torro. Marcade calquera sitio, marcade como se marcades en China, da igual. Adranciño tamén vai quedar eliminado porque non anda por aí, Luz de Tea tampouco. Vale, non o vía porque aquí non se ve. A vos aparece vos a seguido, vai seguido, vai... Estábamos en las aforas de Ourense. Vale, seguinte sitio. Ampefi, Taco, Pablo, Ajul, Pusquis, Pontevedrense e Farún están agora mesmo aínda na competición. Quen marque máis lonxe destes 7 queda eliminado nesta e así sucesivamente ata que só quede unha persoa. É un modo completamente diferente ao resto, é máis de tensión, sobre todo cando faltan poucos segundos. Pablo marca, Ampefi marca, Pusquis máis cerca, Ampefi que Pablo. Agora tamén funciona aquí a estrategia de si gasto as 3 gueses ou reservo. Taco e Farún ainda non marcaron, quedan 10 segundos agora, que agora 10, ainda están a tempo de marcar. A ver quen entra e quen queda fora. Agora mesmo Farún está fora, que non marcou aínda. Farún aí quedou fora, non sei se marcou, chegou a marcar. Estábamos en Sinzo de Limia, Vilar de Santos, máis ben. Cerca de Sinzo de Limia, na zona da Limia. Ampefi, Taco, Pablo, Ajul, Pusquis, Pontevedrense son os que quedan na competición. Lembrade que quen ganlle leva 30 puntos, que non está nada mal para a liga. Fatal, onde marcaches, Farún? Quedaches aí lonxe. Non me deu tempo nin a ver. Fue un derrotado con todo éxito. Bueno, alguén ten que quedar eliminado na primeira ou na segunda. Así funciona a competición esta, el cao, el torneo del cao. Tamén como pon en portugués, porque puse no portugués, pon aí, você foi nocauteado. Nocauteado. Así que ser nocauteado, xa sabemos o que significa. Knockout. Ajul, Ampefi, Pablo están dentro, Taco, Pusquis, Pontevedrense ainda non marcaron, así que ainda están reservando. Pusquis acaba de marcar, colócase de primeiro. Taco e Pontevedrense agora mesmo están aí fora, teñen que facer algo para entrar. Pontevedres entrou, Taco aí usando os últimos intentos, quedou fora Taco, estábamos en que? Rianxo, era Rianxo. Estábamos no concello de Rianxo Catoira, pero debe ser o concello de Rianxo. Por aquí Taragoña ou por aquí máis ou menos.
Nada, taco, non puido ser nesta vez. Taco que casi sempre os Battle Royales sumabas puntos, pero nesta vez non vai ser posible. Quedan 5 persoas. A Farón non lle deu tempo antes en marcar. Vaya. Ademais, como meten esta musiquiña que aínda é máis tensión, non? Puskis, contra a súa tradición, xa marca antes. A Jul tamén. Ampefi Pablo Pontevedrense, aínda non. Ampefi Pablo están aí aguantando, sostendo aí a marca. Ampefi sí, falta Pablo. Pablo marcou Ponce de primeiro. Pontevedrense agora mesmo fora, ten dous intentos aínda para probar. Intentou non, pero non entrou. Quedou eliminado neste caso Pontevedrense, así que Ampefi, Pablo, Ajul, Puskis continúan. Era tamén cerca, era Guitiriz, por aquí, zona de Guitiriz. Seguimos aí en Lugo. Sí, quedache eliminado, gamer. Y 2 o 13. Quedache eliminado desta, pero bueno, resististes hasta chegar aquí a esta rolda. Quedan os 4 últimos. E destes 4, pois hai 3 que van levar puntos e un que tamén, o que quede eliminado nesta, non leva puntos. Así que entramos na fase de puntos. Ajul marca, Puskis tamén, moi ben. Eres Pontevedrense, imaginaba que eras Pontevedrense, imaginaba que serías ti. Estaba pensando que seguramente coincidía que tiñas que ser ti. Moi ben. Vou anotar aquí, por se outro día entras. E se entras con ese nick, xa me doy conta. Quen quedou eliminado? Ajul quedou fora. Camposancos, estábamos en Camposancos, non sei que vai soar eso de Camposancos. Cerca de Camposancos, bueno. Non era Camposancos, era Santa Tegra, por aquí. 5 cafis o Puskis, cuidado. Puskis, Ampefi e Pablo van ser repartir os puntos deste battle. Caches, que dei fora iso que estiven fai 2 semanas ali. Vaya. Da rabia iso. Estar recentemente e non poder marcalo. Provincia da Coruña, pasa aquí un enlace. Vale, teño aquí farmacéuticos. Patrimonio histórico da provincia da Coruña. Ah, mira, pois nada. Gardo isto. Grazas, Lindonfer, por o enlace ese. Ainda das outras 3 provincias, por se interesa. Vale, boto unha ollada a ver se aí podo sacar algunha farmacia máis para engadirle. Moi ben. Últimos segundos, a ver que pasa por aquí. Pablo, Ampefi, Puskis, intentando entrar o Puskis nas últimas, pero... Puskis, non, que pasou ao final? Puskis entrou, saiu, foi aí no milésima de segundo. En nada, en nadiña. Tamén estamos aí na Costa da Morte, Malpica, Praza de Barizo. Isto foi Pido Bar Challenge, como na NBA. Bueno, Ampefi e Pablo, os 2 primeiros da clasificación acaban tamén no Battle Royale. Os 30 puntos e os 15 puntos. Damos os 5 puntos a Puskis, 160. Imos ver agora os 30 e os 15 para quen van. Houve aí un momento que entraba Puskis, saía Ampefi, ou vin Ampefi fora e Puskis dentro. Pero debeuse aí un instante. Xa non son español. Por iso pido o bar. No, xa non pillo isto. Xa non son español, por iso pido o bar. Eu non sei se hasta ahora xa non pillo estes xiros, Puskis. Non sei a que te refires.
Ah, vale. Vale. Non pillaba, xa non eres os 155, correcto. Xa volves outra vez. O do Vare porque foi raro, sí, que sí, foi raro. A verdade que eu estaba dicindo que Ampefi quedaba fora. Pablo Ampefi, ollo, que pasa aquí? Pablo Ampefi, non van gastar esa que queda. Pois foi aí, levou na Pablo, estábamos en Palas de Rei, hoxe foi moi Lugo isto, foi moi lucensanía, como di Pablo. Bueno, non houve moita diferenza, pero Pablo leva os 30 puntos para Pablo, gañou o Battle Real, que son 993 puntos, e 15 puntos para Ampefi, 1022. Así que marcou Ampefi no último, GG para todos. Acabo de gañarlle unha batalla a Ampefi, un battle a Ampefi, pois sí, acabas de gañarlle aí un battle a Ampefi. E por esos 30 puntos son para ti. Así que agora mesmo, clasificación, Ampefi en cabeza, 1022, subirlo, pide a subilación anticipada, non? Se tes anos de servizo, podes mirala. Ampefi 1022, Pablo 993, vou falar dos que sumaron puntos hoxe. Taco 416, Adranciño 72, Ajul 31, Puskis 160. Esas son as puntuacións que tedes os que hoxe xogastes por aquí. Bueno, Farón non sumou, tampouco xogaches aí o Battle, non? Outro día Farón, xa sabes, sumas aí nas partidas clásicas, nas estándar. E, bueno, foise un poquinho tarde, son as 9:40, pasámonos un minutiños da xornada habitual. Como sempre, o de sempre, como din en Balaídos. Vémonos na próxima, que espero que sexa os xoves. Moi disputado, moi emocionante, moi entretido, pásalo moi ben, non sei vos. Tenéis que practicar tamén, tío Farón. Pois sí, podes practicar ou practicar aquí na próxima xornada. O xoves próximo, día 9, seguramente estaremos por aquí no horario de xoves ás 8. Non vai teredes fácil na próxima. Taco tamén se vai preparar. Grazas, Ampefi, grazas David, grazas a ti, grazas a vos, grazas a todos. Cuidadevos moito, vémonos na seguinte. Aquí estaremos preparando outro mapa, engadindo ubicacións para que non se repitan tanto, a ver se conseguimos que se sean menos repetidas. De acordo? Vémonos, chao. Viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. Que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. Que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que dalle, que de coiro de cacique. Non teñas medo que dalle, que de coiro de cacique. La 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 la. Vigo para Choco Redondela. Para peixe fresco Vigo para Choco Redondela.